O Barbanza volve saír á rúa para demandar máis medios na atención primaria. Hoxe houbo concentracións en Aguiño e na Pobra pola cobertura de todas as vacantes. Que tal? Moi boa noite. De seguido damos conta destas concentracións. Antes imos cos titulares. O BNG de Ribeira denuncia deficiencias na limpeza viaria e recollida de lixo. O Concello indicou que xa se procedeu a un reforzo do servizo durante o verán. A Deputación de Pontevedra adxudica 6 lotes de contratos para actuar no mantemento da rede viaria da súa titularidade. O orzamento ascende aos 4,4 millóns de euros. O Concello de Pontevedra retoma os traballos de asfaltado do casco urbano. Comezarán pola contorna da Praza de Galicia, obrigando a trasladar a parada de buses a María Victoria Moreno. A Xunta concedeu case 1 milleiro de autorizacións para actividades no litoral. Un deles é o chiringuito Bico Beach en Sanxenxo para a Consellería de Medio Ambiente, un exemplo de sostibilidade e integración na paisaxe. Ribeira inaugura a súa feira Gastromar. Ata o domingo celebrará exhibicións, obradoiros e degustacións de produtos locais. Estamos nas novas do día, comezamos. Retomamos a información sobre as movilizacións no Barbanza para reclamar máis medios para a atención primaria. Continúan as concentracións pola sanidade pública no Barbanza. En Aguiño seguen a reclamar a cobertura das baixas, mentres que na Pobra suman a esta reivindicación a necesidade de contar cun PAC en quenda de tarde. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza segue a protestar ante a precaria situación da atención primaria na comarca, que se ve agravada durante o verán polo incremento da poboación. O sistema asume unha sobrecarga derivada da presenza de máis pacientes, moitos deles crónicos, e o recorte de profesionais, ou non dar cobertura ás vacantes por vacacións. Nestes momentos, claro, temos o engadido de que en período vacacional na nosa zona, que é unha zona onde aumenta muitísimo a poboación e onde o perfil de persoa que pasa aquí o seu verano non é un perfil como pode ser en Santiago, que é unha persona que está 2-3 días. Aquí moita xente segunda vivenda, moita xente pasa aquí un mes ou 2, moitos son pacientes crónicos porque son unhas vacacións de familia, onde veñen toda a familia de todas as idades, co cual aumenta moito a carga sobre as médicas e os médicos de atención primaria, con un agravante, que é un período tamén onde se collen máis vacacións e non hai ningunha cobertura, non? Ou se falaban que en Pobra de 5 médicas que deberían estar traballando de mañán, están 3, o sea, estamos casi o 50% e con unha carga de traballo moito maior, non? Na Pobra dáse ademais a particularidade de que o PAC non abre polas tardes, sendo o único en Galicia xunto con Rianxo, que non conta con quenda vespertina, polo que as urxencias teñen que ser atendidas no Hospital da Barbanza ou no Centro de Saúde de Ribeira. Que esa apertura do PAC nas tardes, como son todos os PACs de Galicia, non ten ningún sentido que o PAC este aberto de noite e non de tarde, cando en todos os PACs de Galicia hai moita máis atención urxente durante as tardes que durante as noites, pero bueno. En Aguiño tamén seguen a protestar demandando a cobertura dunha baixa de longa duración, que mantén dende hai meses a tan só unha médica que debe asumir todo o cupo de pacientes, coa conseguinte sobrecarga asistencial. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste.
Axentes ambientais da Unidade de Investigación de Conservación da Natureza dependente da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático realizaron un operativo de vixilancia antifurtivismo no complexo dunar de Corrubedo e lagoas de Carregal e Vixán, que permitiu a localización de preto de 155 kilos de berberecho. A intervención realizouse durante unha vixilancia nocturna. Os axentes detectaron a presenza de 4 furtivos extraendo o berberecho que logo agocharon nunha zona do parque. Os axentes comisaron todos os exemplares e devolvéronos ao medio natural ao atoparse en boas condicións. Os autores da infracción foron identificados e denunciados por infringir a Lei 5/2019 do Patrimonio Natural e da Biodiversidade de Galicia, que proíbe a extracción de recursos naturais en espazos naturais protegidos sen autorización. O Bénega de Ribeira denuncia deficiencias na limpeza viaria e no servizo de recollida de lixo. Fanse coas idas queixas veciñais en relación aos malos cheiros que desprenden os contedores, así como a acumulación de residuos tras a realización de eventos municipais que requerirían un dispositivo de limpeza DIN e desinfección en profundidade. Contedores ateigados, pavimentos sucios, acumulación de residuos e malos cheiros. Esta situación que denunciou Bénega de Ribeira facéndose eco das queixas veciñais que demandan unha maior limpeza viaria durante a época estival. Ao longo deste verán son múltiples as queixas que nos estiveron chegando e é patente que os veciños e veciñas de Ribeira teñen un malestar profundo coas deficiencias que está presentando o servizo de recollida de lixo, onde é habitual ver contedores completamente ateigados, incluso en horas de mañá e de tarde, e que pasan así días e días sen que o Concello pase a recollelos. Tamén é habitual ver como os residuos se acumulan no chan despois de eventos multitudinarios, pero tamén en días normais, como hoxe no que nos atopamos no Malecón, estamos vendo como o pavimento está nunha situación deplorable, con falta de desinfección evidente en determinados puntos, especialmente naqueles nos que se concentran os contedores. Os nacionalistas entenden que as deficiencias que presenta o servizo de limpeza veñen derivadas un contrato insuficiente no momento da adxudicación, pero instan ao Executivo a realizar unha mellor planificación, especialmente no caso de eventos multitudinarios con grandes aglomeracións. É evidente que o servizo de recollida de lixo e limpeza viaria presenta unhas deficiencias motivadas de que no seu día, cando se aprobou e se adxudicou por parte do Partido Popular, pois era un contrato insuficiente para atender as demandas da poboación de Ribeira, especialmente no verán. Agora ben, cando nós estábamos gobernando, sí que facíamos unha mellor planificación dos eventos festivos e teño que dicir que despois das festas do verán de Ribeira, o Malecón xa tiña unha primeira desinfección en profundidade que este ano non se acometeu. Dende o Bénega apostan por prestar especial atención á fracción marrón, na que se debería reforzar o control e tamén promover o seu uso. É unha fracción pois que emite especiais cheiros, pero dende o Concello, obviamente, pois se teñen que reforzar, encargar de que isto non suceda. Ademais, tendo en conta que pois non usar esta fracción implica unha suba das taxas do lixo por culpa da Xunta de Galiza e, por tanto, o Concello ten que actuar inmediatamente nisto, animar a veciñanza con pois campañas, concienciar para que se reforce esta fracción e cada vez a xente a empregue máis. Ademais da mellora da recollida do lixo no centro urbano, demandan un reforzo do servizo nas parroquias. Tenden a man o equipo de goberno para incrementar as partidas destinadas á limpeza para evitar prexuizos á cidadanía, e especialmente os negocios da hostelería e do comercio. A alcaldesa de Ribeira non tardou en responder ás críticas do BNG. María San Pedro explicou que se ten reforzado o servizo de recollida de contedores tanto no centro como nas parroquias, así como as tarefas de limpeza viaria con intervencións na rúa Peonil e adxacentes. Dende o Concello de Ribeira entenden que as necesidades de limpeza aumentan no municipio durante a tempada estival, onde o incremento de poboación coincide coa realización de numerosos eventos, situación que xa levou o Executivo a reforzar o servizo de limpeza e de recollida do lixo. Isto que para nós é fundamental, non? En todas as épocas do ano, se cabe máis agora no verán que a poboación se multiplica e hai un aumento pois moi notable de poboación, o manter pois esa recollida de basura, esa recollida de lixo, esa recollida selectiva, tamén a limpeza viaria, por suposto, porque hai moitísima máis xente, porque hai moitos máis eventos que tamén pois ensucian moitísimo máis, e desde logo nós o que lle estamos pedindo á empresa concesionaria é o máximo rigor, o máximo traballo que nos consta que se está facendo, que se está traballando arreo en que as rúas estén pois do mellor xeito posible. Esta mesma semana se empezaba pois con un novo produto que se
estivo pois aplicando na parte peatonal do que é pois a contorna do mercado municipal, por onde estivo a Feira Artemar a pasada semana, que se fixeron pois na mañán de hoxe tamén moitos dos callexóns que parten desa rúa peonil e que se vai a estender pois polo resto de peatonais e resto da zona urbana que precisa pois ese lavado a presión tamén con un produto específico para limpar o que é a pedra. E a partir de aí tamén, efectivamente, pasamos todos os días incidencias de onde pode haber puntos onde os contenedores están máis cheos. Sabemos que se está tomando boa nota deso, incrementando pois tamén onde fai falta cubos de lixo e incrementando en parroquias, en lugares onde o expoñente de visitantes é maior, pois tamén os días de recollida. Polo tanto, estáse traballando arreo para que todo este pois nas mellores condicións posibles. Sabemos que hai dificultades e sabemos que hai puntos pois que costa atender un pouco máis, pero efectivamente creo que se está facendo un esforzo tamén por parte dos traballadores do servicio de limpeza. En resposta aos nacionalistas, a alcaldesa entende a crítica construtiva, pero lembra que o pasado verán se daba unha situación similar cando o BNG estaba á fronte do goberno. E recordarlle, como non, pois a Bloque Nacionalista Galego que eles xa estuveron antes, que saben o que hai e que en outro momento as cousas estaban bastante peor. Polo tanto, creo que temos mellorado moito co servicio de limpieza no que é este ano con respecto ao ano anterior e que, desde logo, se eles teñen a mantendida, este goberno ten a mantendida absolutamente sempre para recoller de xeito construtivo, por suposto, e sumando forzas, pois, calqueira iniciativa que sexa para mellorar a calidade de vida dos cidadáns. Dende o Concello fan tamén un chamamento á colaboración cidadá, animando a deixar os residuos nos contedores ás horas indicadas e comunicar o depósito de enseres voluminosos para evitar a súa acumulación na vía pública. A Deputación de Pontevedra destina 4,4 millóns de euros para a conservación de firmes na rede viaria provincial. A Xunta de Goberno aprobou hoxe a adxudicación dunha nova xeira de contratos. Unha semana máis damos conta de recursos para a mellora das estradas da provincia, vías fundamentais para a vertebración do noso territorio e ademais que isto forma parte dese valor extra que levamos invertido neste tempo, nestes 3 anos, 80 millóns de euros. O noso objetivo é garantir que os 1.700 kilómetros de infraestructuras da Diputación de Pontevedra estén en condicións aceitadas de seguridade e avanzar así na mellora da calidade de vida dos nosos veciños. As intervencións están englobadas en 6 lotes. No que se refire a nosa contorna, 2 deles son de 875.000 euros. Un dirixirase aos concellos de Pontevedra, Barro, Poio, Marín e Moraña, entre outros municipios. O outro actuará nas estradas provinciais de Caldas de Reis ou Cuntis. Tamén se actuará na nosa zona no marco dos contratos do lote 3. Neste caso son 635.000 euros, dirixidos á mellora dos viais de titularidade provincial de Barro, Poio, Caldas, Portas, Cambados, Ougrove, Sanxenxo, Meaño, Meis, Ribadumia, Vilagarcía, Vilanova e a Illa. O vindeiro martes 25 de agosto, Pontevedra retoma as obras do seu plan de asfaltado do casco urbano e farao actuando entre a rotonda da Praza da Liberdade e a rotonda de Eduardo Pondal na súa parte dereita. O tráfico neste treito quedará cortado entre as 7 da mañá e as 3:30 da tarde ata o 4 de setembro. Si se poderá circular polas tardes e durante as fins de semana. O tráfico procedente do tramo final de Raíña Vitoria só poderá continuar por General Rubín e o procedente de San Pedro Alcántara derivarase cara a Avenida de Vigo. Tampouco se poderá aparcar neste lateral dereito e o acceso de entrada e saída dos garaxes manterase mentres as obras permítano. Unha vez rematen as obras deste lado, comezarán no dereito. Estes traballos incluirán tamén a Praza de Galicia, o que obriga a anular a parada de autobuses deste punto. De xeito temporal, trasládase a parada situada en María Vitoria Moreno, preto da delegación da Xunta. Pois durante este tempo quedará afectada e estará a xente pois terá que desplazarse ata María Vitoria Moreno. Xa está sinalizado ou avisado na propia parada a partir de hoxe para que os usuarios e usuarias habituais xa teñan coñecemento de que a partir do martes se traslada esta parada para María Vitoria Moreno.
Pausa para a publicidade, non marchen. Case o milleiro de instalacións, servizos e actividades de tempada no litoral foron autorizadas pola Xunta no marco da primeira campaña baixo a súa xestión directa. Unha destas autorizacións foi o chiringuito Bico Beach en Sanxenxo, entre as praias de Magor e Pragueira. Hoxe foi posto pola Conselleira de Medio Ambiente como exemplo de sustentabilidade e integración na paisaxe. Estamos moi agradecidos desta visita porque, é un recoñecemento, primeiro, o traballo que estamos facendo aquí no noso local, en Bico Beach, en Pragueira, e despois tamén un agradecemento noso á liña de axudas da Xunta de Galicia, de Litoral, especificamente para melloras nas infraestructuras. Este ano pudemos acometer unha pérgola e unha tarima de unha dimensión considerable que axudan tanto á seguridade dos clientes como dos nosos traballadores, un cambio estético importante no local que ao final beneficia a todos os visitantes que temos neste entorno tan maravilloso. Porque isto é unha mostra máis do que busca Sanxenxo, que é apostar por a calidade. Sanxenxo ten un nome neste momento que empeza a estar reconocido xa fora incluso do noso país, quero dicir fora de España. E eu quero lle agradecer porque non hai maneira de triunfar e de que conseguir que os veciños daqui teñan unha mellor, calidade de vida, porque hai mellor economía se non é a unión entre público e privado. A costa de todos debemos de disfrutala, pero a costa é economía, é diversificación, son servicios, son miles de persoas as que están traballando na temporada de verán, pero entre todos temos que ir máis aló. Si o alcalde de Sanxenxo é un namorado do seu concello, tamén é un namorado de Galicia, xunto con xente maravillosa como a que descubrimos hoxe, e temos que ser capaces de tamén desestacionalizar o turismo. Vázquez destacou que os titulares do chiringuito tiveron en conta a rendibilidade, a sustentabilidade e estar en armonía coa contorna á hora de acometer a renovación de parte do seu mobiliario. Así optaron por colocar elementos de sombreado e plataformas de madeira con certificado de xestión forestal sostible. A conselleira explicou tamén que unha das novidades que introduciu a Xunta nesta campaña foi permitir que por primeira vez en Galicia os titulares deste tipo de instalacións e servizos de lecer poidan abrir os seus establecementos de forma ininterrompida dende Semana Santa e ata o 31 de outubro, sen ter que desmontalos entre o mes de abril e o inicio da campaña de verán. Despois de que a Xunta asumira o 1 de xullo de 2025 o autogoberno pleno sobre a súa costa, Ángeles Vázquez incidiu tamén no esforzo realizado dende o punto de vista administrativo, con máis de 2.400 títulos habilitantes outorgados dende entón no litoral, dos cales 965 se corresponden con autorizacións para servizos de tempada e eventos concedidas durante a tempada 2026. Neste sentido, fixo fincapé no peso e na importancia que teñen este tipo de actividades temporais no litoral, motivo polo que a Xunta se esforzou por implantar outras melloras importantes, como a unificación de criterios e prazos das autorizacións en toda Galicia ou o impulso ao plan de vixilancia da ocupación e uso do dominio público marítimo terrestre para garantir a adecuada conservación da costa, verificando o cumprimento das condicións dos títulos outorgados. Pontevedra é a provincia galega con máis prazas de minicampamentos. Trátase dunha nova modalidade posta en marcha dende a Xunta que ofrece a rapaces e rapazas de 9 a 12 anos a posibilidade de dormir fora da casa durante 5 días, de luns a venres. Das 900 prazas dispoñibles en todo o territorio, 400 están na provincia pontevedresa. Cabe destacar que nesta campaña de verán a Xunta habilitou case 12.000 prazas de diferentes modalidades de campamentos, acadando un récord histórico. Un exemplo de minicampamento atopámolo no Hotel Riamar en Meaño. Aquí un grupo de rapaces están a participar nun destes minicampamentos postos en marcha polo goberno autonómico. Hoxe recibiron a visita da directora xeral de Xuventude, Lara Meneses.
Estes minicampamentos consisten en pequenos campamentos de luns a venres para nenos e nenas de entre 9 e 12 anos, que supón pois como a primeira experiencia de minicampamentos e a primeira experiencia de pernocta non fora da casa. Tivemos a sorte de poder falar xa con eles e a verdade é que están pois moi contentos e encantados de poder vivir esta experiencia. É unha novedade aquí en Meaño que se fagan este tipo de formato. Son rapaces de 9 a 12 anos que poden estar unha semana aquí nun hotel magnífico, gracias tamén ao Terriamar, que se adhiera, digamos, a esta iniciativa. Isto permite que os rapaces salgan posiblemente por primeira vez da súa casa e poidan dormir tamén fora da súa casa. É unha nova experiencia que recordarán ao longo da súa vida. Achegámonos agora a Pobra do Caramiñal. Ali a Concellería de Turismo que dirixe Estefanía Ramos continúa a desenvolver a programación estival baixo o lema Vive a Experiencia, que encara xa a súa recta final. Entre as actividades que aínda se ofertan figuran as viaxes en veleiro, que se desenvolverán os días 22, 23 e 29 deste mes de agosto. Tamén continúa a ruta do Mexillón en embarcación tradicional, con novas saídas previstas para os días 26 e 27. A programación incorpora ademais dúas propostas especiais para descubrir o Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas. Este domingo 23 será posible realizar unha viaxe á Illa de Ons con saída dende a localidade. A programación estival prolongarase ata setembro cunha última proposta, o domingo 6 cunha viaxe ás Illas Cíes, outro dos grandes tesouros naturais de Galicia. Para máis información, os interesados poden achegarse á Oficina de Turismo emprazada na antiga Casa Mariñeira do Parque do Castelo. Ribeira enxalza o produto do mar coa quinta edición de Gastromar. A cita gastronómica organizada pola Asociación de Empresarios da localidade prolongarase ata o domingo, con exhibicións gastronómicas a cargo de reputados cociñeiros, obradoiros divulgativos e degustacións de produtos do mar locais, como é o caso do lirio, o polvo ou a navalla, entre outros. Ao longo desta fin de semana, a Praza de España de Ribeira acollerá unha nova edición da feira gastronómica Gastromar. A cita que chega este ano á súa quinta edición está promovida pola Asociación de Empresarios da localidade en colaboración con outras entidades. Hai 5 anos xa que arrancamos Gastromar, hai 5 anos no que tampouco moitos apostaban por nós, ou por noso caso por min, que poderíamos sacar a cabo un evento tan importante e merecido que debería de ter Ribeira como é disfrutar do produto gastronómico. Na apertura oficial da feira contouse tamén coa presenza de outras autoridades, entre elas a Conselleira do Mar, Marta Villaverde. Na súa intervención, a responsable autonómica destacou a consolidación desta cita como un exemplo de innovación culinaria e de exaltación da calidade e frescura dos produtos do mar locais. Que Gastromar ao final nútrese destas excepcionales materias primas que teremos o gusto pois de degustar estes días. E ademais destas excelentes materias primas tamén van a estar combinadas por o excepcional talento co bo saber de excepcionais expertos chefs e gastrónomos que convertirán a estas materias primas en excepcionais pratos e preparacións que, bueno, a partir de hoxe teremos o auténtico prazer de poder degustar todos. O acto contou tamén coa presenza da deputada de Mar da Deputación da Coruña, Cristina Capelán, e da alcaldesa María San Pedro. Ambas as dúas puxeron en valor a iniciativa da patronal local por poñer en marcha esta feira que enxalza o produto local do mar como sector estratégico por excelencia da Ribeira. Que Gastromar non é só gastronomía, é tradición, innovación, é cultura, e, sobre todo, é unha maneira de reivindicar o noso. Temos un mar extraordinario e unha riqueza de produtos enorme, e iniciativas como esta axúdannos a coñecela, a disfrutala e tamén a consumila. Ribeira pois é o mellor sitio onde un pode vir a probar os produtos do mar. E o facemos gracias pois a unha iniciativa que, como decía, naceu fai 5 anos, unha iniciativa que, como decía Kiko, bueno, pois este tipo de feiras son para os valentes, para os que arriesgan e para os que teñen cousas de facer para os que teñen ganas de facer cousas polo seu pobo e, dende logo, para consolidar unha cita que hoxe podemos decir que está pois no panorama galego. Gastromar terá continuidade ata o domingo. Na feira incluiránse exhibicións gastronómicas a cargo de cociñeiros de prestixio e obradoiros divulgativos, sen esquecer as propias degustacións, con quendas de mañá e noite, con elaboracións tradicionais e propostas innovadoras baseadas en especies de proximidade como o lirio, a sardiña, o polvo, as navallas ou o camarón, entre outras.
E Ribeira tamén acolle estes días o mercado de verán, unha iniciativa de promoción dos produtos agroalimentarios galegos de calidade organizada pola Consellería do Medio Rural a través da Axencia Galega da Calidade Alimentaria. O mercado, que se prolongará ata o domingo no Malecón, reúne a uns 30 operadores vinculados aos diferentes selos de calidade diferenciada galegos. Durante estes días, o público asistente poderá chegarse directamente a produtores e elaboradores e descubrir unha ampla representación da diversidade agroalimentaria de Galicia. O obxectivo non é outro que converter este espazo no escaparate no que, ademais de adquirir os produtos, os visitantes poidan coñecer tamén a súa orixe, as súas características e as persoas que están detrás da súa elaboración. Poderá visitarse en horario de 11 a 3 polas mañás e de 6 a 10 polas tardes. Ata aquí chegou a edición de hoxe das Novas do Día. Voltamos o luns. Que pasen unha feliz fin de semana.